Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Cristina Campero Dorado, concellera de Deporte de Xinzo de Limia. Moi bons días, Cristina. Moi bons días. Bueno, primeiro, dende a Federación Galega de Karate, gustaríamos agradecerche a túa presenza hoxe neste campeonato. Bueno, pois eu darvos a benvida aquí a Xinza, espero que sea unha boa xornada, que disfrutedes e que os nosos pequenos a disfruten. O prazer é noso, Cristina. Bueno, para comezar a entrevista, gustaríanos saber un pouquiño que opinas sobre como se está levando a cabo ese aquí o campeonato de karate. Para nós este é un deporte que aquí no pobo era descoñecido, pero co día de hoxe, ca xornada de hoxe vai quedar claro que o karate ten futuro e que moitos nenos van a practicalo no futuro. Totalmente. E bueno, máis un concello como Xinzo, non? Que está aberto a moitísimos deportes, ten moitísima afluencia de actividades deportivas. Para nós é un placer formar parte dunha das vosas actividades máis. Así que, bueno, aparte do karate, que outros deportes destacarías ti en Xinzo? Gimnasia rítmica, natación, fútbol, fútbol sala, baloncesto, kickboxing, ciclismo. Creo que non me queda moito para... Tenis, tamén temos tenis. Espero non me esquecer de ningún así potente. Bueno, como concellera de deportes, ter tanta variedade de disciplinas deportivas, supoño que será todo un orgullo, non? Ten unha poboación tan activa. Sí, para min é un orgullo e ver como os pequenos son felices practicando deporte, para min encheme de orgullo e demostra que estamos facendo o traballo ben. Sen ninguna dúbida, Cristina. E bueno, ti crees que no caso de hoxe, coa realización desta xornada da Liga Galega de Karate aquí en Xinzo, crees que aporta beneficios para o teu concello? Sen dúbida ninguna aporta moito beneficio. Beneficio para a hostelería, para a cultura, para todo tipo de deportes, porque os demais deportistas de outras modalidades viñeron hoxe a ver o karate. Sin dúbida alguna, Xinzo é un referente no deporte e queremos que sea en todos os deportes posibles. Pois, como ben dixemos antes, para nós un placer formar parte dun dos deportes de Xinzo, que toda a vosa poboación vexa o deporte que estamos contando, que todos os nosos deportistas galegos de karate coñezan un pouquiño máis Xinzo, non? Que seguro que ten moitísimos lugares para visitar. Sí. Temos moitos lugares que disfrutar e coñecer, temos moitas festas e temos a maior das festas que o Entroido. Non vos podedes perder o Entroido de Xinzo de Limia, o máis largo de toda España. Febreiro, depende, sube e baixa, depende. Este ano empezamos en xaneiro. Vamos a empezar a mediados de xaneiro e continuamos 5 fins de semana seguidos. Vale, ademais son tonterías. Efectivamente. Pois moitísimas grazas, Cristina, por a tua entrevista. Moitas grazas por acompañarnos hoxe nesta xornada da Liga Galega. Bueno, é a primeira vez que vimos a Xinzo, pero esperamos que non sexa a última. Non descartedes que non vai ser a última, vale? Moitísimas grazas, Cristina. Moitísimas grazas a vos por confiar en nós.